Teño como un xogo que lle fago a todos os que veñen, que se chama Escolle e sufre. Vouche dar dúas opcións e tens que escoller unha, vale? Ti pensa ben, Imagínate, escribir un blog diario en castelán para o Carballo Interplay ou dar cursos en TikTok en galego normativo para a Xunta. O blog en castelán, o Interplay, que non me chaman. Non che creo. Farías antes eso? Antes que vídeos en galego normativo para a Xunta? Sí. Farías un blog en castelán para o Carballo Interplay? Por Carballo Interplay, ademais, sí. Ainda por encima. E agora a última sería aceptar un premio do Consello, pero ter que agradecelo en castelán, ou rexeitalo en directo por non deixalo facer en gallego e quedar como a tula do gallego para sempre. Rexeitalo en directo. De feito, eu xa non vou Esperábame mandar, esa pero resposta. rexeitar sempre un premio. Así, en xeral, na vida. Ainda que quedaras a tula do gallego. Bueno, xa quedaste un pouco de tula en algún sitio.